hai unha situación de abandono de funcións que é estructural por parte da Xunta de Galicia. Creemos que o abandono do medio rural se está produciendo, en primer lugar, porque a Xunta está abandonando o medio rural e o estamos vendo de forma descarnada durante estas semanas. Temos unha sociedade civil viva, unha sociedade civil que quere sair adiante, unhas corporacións locais, uns concellos que están axudando activamente a que esta sociedade civil salga adiante, pero temos unha Xunta de Galicia que non fai máis que poñer paos nas rodas para que non avance a rexeneración. Podemos constatar, e así facemos especificamente nos concellos que visitamos, estes síntomas claros de abandono. A Xunta non acaba de entender que é necesaria unha resposta inmediata. Resposta inmediata que tampouco está chegando en materia ecolóxica e en materia de desenvolvemento de políticas ou de actividades concretas que permitan fixar e restaurar o chan queimado. A todas estas situacións se suman as que xa son máis coñecidas, pero non por coñecidas deixan de ser evidentes, e é a denuncia constante en todos os concellos da descoordinación dos recursos existentes. E é que os concellos que se dirixen á Xunta de Galicia, porque estamos vendo que a Xunta de Galicia non se dirixe aos concellos, os concellos que se dirixen á Xunta de Galicia están atopando que a Xunta non ten sistematizado unha forma de resposta conxunta ante todos os problemas que se plantexen, de tal maneira que a propia Xunta de Galicia non é capaz de atender as demandas dos concellos. A Xunta de Galicia se dedicou durante estas semanas a construir un enemigo exterior. Non había responsabilidade da Xunta de Galicia. Todo é responsabilidade dun suposto terrorismo incendiario, do que ninguén ten a día de hoxe evidencia de ningún tipo e donde históricamente non houve ningún tipo de evidencias. E esa é a causa única, por lo tanto, Xunta non ten ningún tipo de responsabilidade nos lumes.